Moi boas, son Aitor Lata de Labrecos. Estamos aquí na nosa cooperativa que se dedica á produción de carne de vacún e de cordero e a horta de temporada. Tamén temos algúns froitais do país que intentamos incluílo todo nun todo e que cada cousa se complemente á outra. É dicir, apostamos pola circularidade porque realmente, se nós temos os animais, podemos aproveitar a materia orgánica que nos dan esses animais para nutrir os nosos árboles e as nosas parcelas de cultivo hortícolas e as sobrantes, a si mesmo, aportalos aos propios animais que nos sirven para canalizar ese refugario que podemos ter en algunhas ocasións de verdura en mal estado. Pola miña pasión que é Torre de Mira. Moitas dos que están aquí, según veñen aquí a Labrecos, o primeiro que digo, tedes que ver, eu chamaballe Castro. E polo tanto non dependemos tanto de tantos insumos que moitas veces encarecen o produto final. Tamén nos gusta decir que participamos abertamente na agricultura regenerativa porque consideramos que un suelo ten que ser fértil a pesar de producir. E se non aplicamos os métodos da agricultura regenerativa, da circularidade e da agricultura ecolóxica, é posible que ese suelo non se manteña vivo todo o que ten que estar.